O campo de Arriba en Rianxo acollerá esta fin de semana a 9ª edición da Festa de Exaltación do Mexillón, organizada pola Asociación Gastronómica Cultural de Rianxo en colaboración con outras entidades, entre elas o propio concello. Ademais do aspecto culinario, un dos principais obxectivos da festa será o de recadar fondos para a axuda do Club de Remo Rianxo, polo que dende a organización agárdase un éxito de público semellante ao de edicións anteriores. Durante a fin de semana prevese repartir unhas 3.500 racións de produto a prezos populares en 6 receitas diferentes, entre as que se incluirá a principal novidade deste ano, o mexillón que trisca. Vapor, vinagreta, escabeche, mexillón, empanada de trigo, empanada de millo, croquetas caseiras e despois os mexillóns crujientes, que son a verdad que levan moito traballo. Hai moito traballo por detrás e creo que vai ser un plato innovador que lle vai gustar á xente. Dende o Executivo rianxeiro destacaron tamén a importancia da festa, que ten tamén entre as súas prioridades a promoción e a posta en valor dun produto cunha gran importancia na economía local. Estamos diante dun produto estrela que está arroupado tamén, é un produto con denominación de orixe, mexillón de Galicia, arroupado polo Consello Regulador, co que é un aliciente máis para tamén chamar a que estes 2 días, 4 e 5 de agosto, a xente se achega a Rianxo a degustar o mexillón. Xa digo, un dos poucos eventos que neste momento especificamente alrededor do mexillón nunha comarca como é a nosa que concentra o máis grande número de bateas, o 80% das bateas e boa parte tamén da produción mexilloeira de todo o país, pois que continuemos pelexando por el, desde Rianxo, que é unha das capitais do mexillón, pois é algo que debemos favorecer e continuar a apoiar. Ao longo de toda a fin de semana desenvolveránse diferentes actividades paralelas, entre as que se inclúen a xornada do sábado, a actuación de varios grupos tradicionais e a do grupo de Cristian Silva, ás 11 da noite, así como tamén un DJ que amenizará a festa ata altas horas da madrugada. Na xornada do domingo terá lugar a inauguración oficial da festa, a 1 do mediodía, coa presenza das distintas autoridades, entre as que se atopa a propia conselleira do Mar, Rosa Quintana.